Boas tardes. Moitas grazas a todos e a todas por estar aquí. Aos que sodes do Grove e aos que vides de lonxe, para nós hoxe é un día emocionante, para moitos dos que estades aí en baixo e tamén para os que estamos aquí. Este libro é froito dun traballo de investigación rigoroso ao longo de 25 anos. 25 anos roubados ao sono, ao lecer, á familia, ás amizades, ao tempo compartido. Un libro no que Antón deixa recollida a súa vontade de deixar na memoria información recompilada, documentación, causas militares, entrevistas, rexistros de prisións, sentenzas, confesións, como denuncia da violencia e da crueldade perpetradas, pero tamén como homenaxe a todas as vítimas da represión franquista. Un traballo exhaustivo, rigoroso, documentado, que é preciso para rescatar a memoria colectiva dos vencidos, sepultada pola memoria dos vencedores, que, como ben di Dionisio Pereira, non tivo ningún problema esta memoria en se transmitir durante o réxime franquista e continuou a ser hexemónica ata hoxe, logo da transición memoricida. Grazas a José Cacabelos, alcalde do Grove, e a Dionisio Pereira por acompañarnos hoxe nesta mesa. E antes de cederlle a palabra ao alcalde do Grove, a min gustaríame introducir cada intervención cun entrante do que vos podedes atopar no libro. Este primeiro entrante vai a situar o título, o porqué de Atila no Grove. Con este título publicaba o escritor Manuel Lueiro en 1986 un artigo no semanario A Nosa Terra, no que lembraba o 50 cabodano do fusilamento de dous amigos, dous veciños, dous mártires do Grove, reclamando, adiantándose en máis de 20 anos, o inicio dos traballos de recuperación da memoria histórica que a xeración dos netos dos represaliados emprenderon na década dos anos 2000. E di así: escribo esta nota a 50 anos dos feitos, fusilamentos en Pontevedra, José Prol Figueiro e Ángel Cadavid Camaño, dous veciños do Grove, dous veciños meus, dous amigos caían vítimas de Atila, como outros máis que irán saindo na lembranza quen de xamais morre. A verdade exixe preguntas e respostas. A verdade histórica exixe un tratamento que afixe a perpetuidade. Cando as realidades se queren procurar manter fora da memoria para que non se entremezan os sentimentos dos homes, a maldade está en xogo e hai que denunciala. En cada vila de Galicia, Atila asolou a vida no ano 36. É necesario que en cada vila haxa alguén que recupere a verdade histórica dese tempo, antes de que a historia se oficialice. Despois de cada testemunho, o investigador terá material dabondo para que a verdade non se confunda. Digo yo ao investigador que procure chegar ao expediente do Consello Sumarísimo polo que foron executados, pois non hai dúbida que neses papéis a verdade poderá flutuar, e tirando dos fíos ir descubrindo as mans entobadas na sombra, para que aparezan na historia como que foron, corvos famentos de carne podrecida. Sabía ben Lueiro do que falaba, porque el era unha vítima máis da represión, e seu pai, Albino Lueiro Soto, e os seus irmáns, prematuramente falecidos, Germán, capitán do exército republicano, preso en Carabanchel, e Eugenio, tamén perseguido, e tantos outros amigos, veciños, camaradas, que quedaron no camiño da dor provocada por Atila. Reclamaba eses papéis que só moi recentemente estiveron dispoñibles para seren revisados polos novos investigadores da historia. Eses documentos con moitas dificultades para seren localizados pola complexidade que ofrecen as mesturas de nomes, lugares e feitos, esas causas e as súas pezas separadas, sepultadas polo tempo e a burocracia interesada en que nada fose tocado. Toda esa documentación e máis os expedientes carcerarios, listas oficiais de presentación de penados en liberdade vixiada, atestados, informes, libros de rexistros,
A opacidade calculada na transcrición de nomes illados nas cubertas dos expedientes. Había tanto por facer. Era tan escasa a facilidade para o acceso ás fontes documentais que, cando foi posible termos ese coñecemento, xa non estaban entre nós as persoas que podían guiarnos polo pasado que fora o seu presente. Moi ben, moitas gracias. Boas noites a todos e a todas. Habitualmente son o último en falar, entonces hoxe teño o privilexio de ser prácticamente o primeiro e poder decir algunha cousa que non sei se vai ser novedosa, pero sí desde o ámbito da miña reflexión. En primeiro lugar, sempre que se presenta un libro, para min, e creo que sempre o decimos aquí no Grove, é unha boa nova. E sempre que se presenta un libro, temos que recoñecer que o Grove non falla. Boa mostra é este Salón de Actos hoxe, venres ás 8 da tarde. Polo tanto, estamos diante dun feito importante. Estamos a presentar un libro de Antón Mascato, co cual compartín 4 anos de goberno, do ano 2007 ao 2011, anos donde temos discutido moitísimo hasta longas horas da noite, pero creo que desde o respeto e desde o traballo conxuntamente pois xurde unha relación que ahora podemos manter sempre con ese respeto e tamén teño que reconocer coa admiración da preocupación e da sensibilidade que Antón Mascato sempre ten por os temas da nosa vila. Fai unhas semanas, Antón achegouse ao meu despacho e me dixo, mira, me trouxo un conxunto de follas, nin encadernadas estaban, nin enumeradas e creo que escritas pois totalmente desordenadas, pero me dixo, mira, isto é o meu próximo libro, quero presentalo nun día de Nadal e en decembro, e xa che adianto que vai ser moi polémico. Polo tanto, igual te xenera algún compromiso estar nesa presentación. Os que conocemos a Antón Mascato, e me vai a entender, e creo que todos nos van a entender, vou a poñer polémico entre comillas, pero creo que vai conxuntamente coa persona, non? Antón Mascato sempre busca pois forzar un pouco a discusión, o debate, a reflexión, que eu creo que sinceramente, incluso tendo en algunhas das cousas posicionamentos non compartidos, non vou dicir opostos, pero non compartidos, sempre sacai cousas positivas. Así pois, decir que é algo positivo. E a partir de aí tampouco me quero estender moito, porque realmente aquí os protagonistas son os que traballan na historia e sobre todo Antón Mascato, pero sí me permitirían e me van a permitir facer algunha reflexión. Eu non sei se vai ser polémico ou non este libro, pero o que sí é certo é que nadie pode dudar, e todos podemos estar de acordo, que os 40 primeiros anos do século pasado no mundo, en Europa, en España, en Galicia e no Grove foron anos convulsos. Anos que pasaron acontecementos históricos que marcaron o transcurso do ser humano e da humanidade durante todo o percorrer do século XX. Polo tanto, é necesario, e se ten repetido esta saciedade, non cometer os mesmos erros. E para non cometer os mesmos erros é necesario aprender. Eu parto do anterior incluso. Eu creo que primeiro o que temos que facer, e por iso é de agradecer que hai persoas como Dionisio, como Antón, que primeiro hai que investigar. Segundo, hai que analizar. Terceiro, hai que divulgar. Hai que informar. E despois cada un de nós individual e posiblemente colectivamente aprender. Porque aprender é o xeito de facermos como seres humanos individualmente, socialmente e colectivamente.
Ninguén pode negar que os anos 20 e os anos 30 e incluso os anos 40 na nosa vila foron anos complicados, convulsos e, en algúns casos, terroríficos. E creo que é moi necesario, pero casi obligatorio, poder ter a capacidade, primeiro, de informarnos, de aprender e despois que cada un de nós podamos concluir, sacar as nosas conclusións e o noso pensamento. Polo tanto, tamén, pasados todos estes anos, estamos no 2019, abordar eses anos posiblemente, e eu é o que pretendo facer co libro que teño xa tamén de Antón Mascato, intentar achegarnos alonxando moito o estómago e achegando moito as neuronas, intentando alonxar un pouco os sentimentos, cuestión difícil, e implicando moito a razón e o pensamento. Porque dese análise da razón, do pensamento e da reflexión, creo que pouco a pouco iremos sacando conclusións. Porque miren, e aí é a onde quero chegar. Hoxe, 2019, levamos 19 anos deste século XXI e posiblemente estarei errado, equivocado e é defecto de animal. Pero a min se me empezan a parecer moito estes anos a moitos dos anos deses 40 primeiros anos do século XX. E me dá a sensación de que o ser humano, posiblemente pola falta de investigación, de análise, divulgación, información e aprendizaxe, volvemos a caer nos mesmos erros. E non vou entrar aquí en discusións políticas que hoxe en día estamos tendo, pero sí é certo que estamos caíndo porque a defensa política das ideas en democracia sempre ten cabida, absolutamente ten cabida, pero que nunca ten cabida é o mensaxe do odio, é o mensaxe de ir en contra dos dereitos dos individuos, do colectivo, é ir en contra do que temos constituído entre todos nós, nos guste máis ou nos guste menos, e en calquer caso vai en contra da construción que esta sociedade leva facendo durante 40 anos, mellor ou peor, que é a democracia. E entre todos temos que facer democracia, e a democracia faise con actos e con libros como este. Sendo Antón Mascato concelleiro de Cultura, participábamos no lamentablemente derrumbado, demolido, destruído Cine Marino, presentando, se non me lembro mal, o documental do Novo Éndem. Eu remataba aquela intervención do mismo xeito que quero rematar hoxe esta. Actos como aquel documental do Novo Éndem e actos como de hoxe, desde a serenidade, a tranquilidade e a xotividade, con un libro como Antón Mascato, esta párvula democracia, esta adolescente democracia, seguramente empece a ser maior de idade. E iso, máis que nunca, é o que necesitamos na sociedade que nos está a tocar vivir. Polo tanto, aprendamos, gracias a todos os que dedicades unha labor de investigación, divulgación, información, aprendamos, saquemos as nosas conclusións, pero non permitamos que volvamos a cometer os mesmos erros, porque o discurso do odio, da venganza, da diferencia, da superioridade de un ser humano respecto a outro, está voltando. E iso nos levou a 2 guerras mundiales, a unha guerra civil, e a que unha vila como Grove, veciños e veciñas que se conocían, pois acabaran totalmente enfrentados e incluso moitos deles asasinados nas cunetas. Ao fin e ao cabo, o mensaxe de odio o que pode provocar é que veciños e veciñas que hoxe nos atopemos en este salón de actos, se non somos capaces de que a democracia triunfe, podemos chegar ao punto da locura extrema de volver a empuñar unha pistola para pegarlle un tiro ao que hasta onte era o noso veciño ou a nosa veciña. Estes erros do ser humano non se poden volver a repetir, polo tanto, digo que hoxe
xa sei da polémica que pode xurdir, pero eu creo que é, sobre todo, un acto obligatorio na sociedade actual. Parabéns, Antón, moitísimas gracias por esta invitación e xa vos cedo a palabra vos. Boas gracias. Boas tardes. Antes de introducir a Dionisio, vou vos ler outro petisco do libro. Pero algo fallou naquela madrugada de sábado 29 de agosto, noite da festa da lanzada, a que acudían moitos mozos e mozas do Grove, case sempre a pé. Non era o mellor dos momentos para divertirse, pero a xente nova aínda non tiña demasiado medo. A ronda do terror andaba preto. Nun papel de estraza, escritos en letra redonda e clara con lápis de cor azul, 15 nomes de rapaces, todos nacidos arredor de 1916, apenas 20 anos cumpridos. Que no quede ninguno atrás, buscadlos, metedlos en la camioneta y mandadlos al infierno, dixera o autor da listaxe. Na madrugada da rúa escura retumban os berros dos uniformados. Cierren puertas e ventanas. Nunha das casas xa están expertas as joveleteiras, almorzando. Son as 2:30 e teñen que madrugar para ir buscar o leite ás aldeas de Meaño, que revenden logo no Grove nas primeiras horas da mañá. Miran, asustadas, pola xanela e ven varios uniformados, falanxistas e algún garda civil. Case non recoñecen a ningún deles, non saben se polo medo, miran máis para as pistolas, as escopetas e un can de raza pastor alemán moi grande que non para de ladrar. Petan con insistencia na casa do matrimonio formado por Juan Costa Rodríguez e Francisca Mascato Prol, que teñen o seu negocio de encascaradoiro no Corgo. Buscan o seu fillo José Costas Mascato, o Panxón, mariñeiro, sindicalista e simpatizante das xuventudes socialistas, que aínda na véspera subira un carro en riba dunha morea de aparellos para dar unha proclama en favor das ideas que profesaba. Ao escoitalo, un dos afiliados a Falanxe díxolle: "Raja, raja, Panxón, que mañá non va rajar tanto". Fragmentos como este que poñen a pel de galiña e delos atopar moi frecuentemente neste libro, e é bo coñecelos, aínda que nos aterren pasados tantos anos. Dionisio Pereira é un investigador incansable, especializado na historia dos movementos sociais na Galicia contemporánea, a que ten dedicado numerosos libros, tanto en solitario como en coautoría, ensaios en volumes colectivos, artigos, incansable tamén no estudio e divulgación da cultura marítima, sendo o primeiro presidente da Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, impulsor de entidades ao servizo da cultura galega como Verbo Xido e posiblemente o historiador que con máis eficiencia estudou e divulgou os traballos ao redor da memoria en defensa das vítimas da represión franquista. A súa bibliografía é moi extensa e anímovos a consultala polo miúdo no seu blog pereiravences.blogspot.com, pero por citar algunha obra, a CNT na Galicia, Sindicalistas e rebeldes, anacos da historia do movemento obreiro na Galiza, loita de clases e represión franquista no mar, ou formando parte do proxecto de investigación interuniversitario As vítimas, os nomes, as voces, os lugares, con informes sobre as vítimas da represión en Galicia nos anos 1936 a 39. Polos seus estudos de investigación da represión franquista ten recibido varios premios, entre eles o Premio da Galicia Mártir da Fundación Alexandre Bóveda, e no ano 2007 houbo o Premio Roberto Vidal Bolaño do colectivo Redes Escarlata. Os seus vencellos co Grove son de longa data, entre outras cousas realizou con Lola Varela a catalogación do patrimonio das parroquias de San Martiño e San Vicente nos anos 80, organizou co querido Luís Rei e Pepe Gondar os encontros de embarcacións tradicionais que se fixeron no Grove no ano 97. Como sabedes, e se non o sabedes, digo polo eu, no ano 2007 foi obxecto dunha denuncia por parte da familia dun falanxista de Cerdedo, Forcarei, que non soportaba que se sinalase ao seu familiar como responsable da persecución sobre militantes de esquerdas. A denuncia viuse desestimada, primeiro, polo xulgado da Estrada,
A familia recorreu esa sentencia e despois a Audiencia de Pontevedra volveu a confirmar esa sentencia absolutoria, destacando que debe prevalecer o dereito á investigación histórica fronte ao da honra, sendo unha investigación realizada con método científico, polo que non existe ánimo de atentar contra a honra de ninguén. Se está hoxe aquí é por petición expresa de Antón Mascato, que sente por el unha profunda e devota admiración. De devota non, profunda sí, devota non. Devoto. Bueno, boa noite, gracias por a túa intervención, as mencións, Cruz. Estou moi ledo despois de 8 anos, creo, de non estar no Grove, e estou doblemente ledo por ver como está de ateigada esta sala, non? Eu veño a acompañar a Antón Mascato, compañeiro de longa andaina, para expresarlle o meu recoñecemento por o inmenso traballo realizado e tamén para tratar brevemente de algunhas cuestións que saen no seu libro. Pero antes quixera decirvos unha cousa, é dicir, os que andamos por aí polo mundo presentando este tipo de libros, este tipo de ensaios, non é normal isto. O Grove é outra cousa. Quero expresarvos, porque unha vez eu presentei aquí varios dos meus libros que ás veces falan do Grove, pero falan de outros lugares tamén, son normalmente libros non de historia local, sino unha visión global, galega. Unha vez comentaba eu a algún dos organizadores, bueno, eu creo que este libro total tampouco non fala moito aquí do Grove, entón, pois, non creo que vai a vir moita xente, bueno, a ver que tal, a ver que vai a cousa, e entón, pois, bueno, pois, a cousa non se encheu como hoxe, pero mellor a mitade sí, e entón, decía, bueno, pois, é sorprendente, e entón me decía o organizador, pero, de que te sorprendes? No Grove xogas na casa, e así como nos sentimos, no Grove xogamos na casa. Ben, empecemos a falar do libro de Antón. Pero non vou a referirme de cousas concretas, senón, digamos, o discurso que está detrás. O libro comeza cunha acertada cita de un común amigo, o historiador Lourenzo Fernández Prieto, sobre o carácter equívoco do término memoria histórica. Unha memoria histórica na que se insire a delongada investigación levada a cabo por Antón. É sabido, a memoria frágil, individual e deformada en moitas ocasións non é historia. Esta historia sobarda, quer polos instrumentos que utiliza, quer polos seus objetivos de carácter xeral, sobarda, como digo, a memoria. Mas tamén compre apuntar que unha historia que non recolla a memoria dos vencidos e das vencidas, a memoria dos oprimidos e das oprimidas, é unha historia que está ao servizo dos poderosos, dos opresores. Adóitese dicir, a historia a escreven os vencedores e a memoria dos vencidos e das vencidas é un antídoto contra iso. Certo, o término memoria histórica que surde fora de portas da universidade, que surde fora do mundo académico, ven sendo equívoco, mas o que este término propón en realidade é a necesidade de que a historia con mayúsculas incorpore como cosmovisión esperanzada e xusticeira a memoria dos oprimidos e das oprimidas. A historia debe incorporar esta memoria. Porque, compre dicilo tamén en alto, para que alguén se poda molestar, a reivindicación das vítimas do franquismo, a denuncia do réximen criminal que gobernou durante 40 anos o Estado español e que, pese a quen pese, continúa a determinar a vida política e social deste constructo chamado España, esta reivindicación, esta denuncia, non veu inicialmente da academia, non veu inicialmente do conxunto dos historiadores profesionais, de cote acomodados naquele tempo, a principios dos anos 70, 80, acomodados aos poderes públicos surdidos da transición. Non veu como digo, da academia, senón de algúns francotiradores que acá e acolá comezaron nos anos 70 e 80 do século pasado, ven a socializar unhas memorias individuais, ven a levar a cabo
unhas investigacións de carácter local ou sectorial que ao longo do tempo permitiron a construción dunha memoria colectiva dos oprimidos e das oprimidas. Esta memoria colectiva dos oprimidos e das oprimidas, incorporada a un novo e descarnado relato histórico do franquismo, contribuiu a rachar os pactos de silencio argallados nunha transición que aínda perdura e que uns pactos que tamén de silencio que afectaron de xeito notorio ás universidades e a outros organismos vencellados á investigación histórica, como, por exemplo, os arquivos. Logo, no caso da Galiza, prácticamente igual no resto do Estado español, xa ben avanzados os anos 90, a Universidade comezou a tomar cartas no asunto, de maneira que hoxe a represión desatada durante e con posterioridade á Guerra Civil e a disección do franquismo son, hoxe, como digo, afortunadamente, liñas de investigación consolidadas e desenvolvidas por historiadores e historiadoras de alto nivel que é comparable a cualquier outro lugar. E insisto de que, afortunadamente, hoxe é así. Mais os francotiradores e francotiradoras de ubicación universitaria, que tamén os hubo e os hai ou non, sabemos ben o que nos costou chegar hasta aquí. De anos de traballos, como dixo antes Cruz, roubados a nosa xente, para procurar fontes orais e documentais, de milleiros de quilómetros percorridos para escoitar testemunhos arrepiantes que ás veces mesmo puñan en perigo a vida dos nosos informantes. Tal era o grao de emotividade que acompañaba a quen tanto padeceu en silencio. E non é unha licencia literaria. A min prácticamente se me morreu unha persoa, prácticamente. Sigo con, digamos, este pequeno memorial de agravios. Sabemos tamén de censuras xornalísticas e reticencias editoriais. Sabemos, igualmente, de indiferencia dunhas instancias académicas daquel tempo máis atentas á escala curricular. Sabemos tamén de non poucos atrancos por parte de poderes públicos incómodos diante dunha temática enxergada con moita reserva. Este era, repito, o panorama imperante na Galiza na derradeira década do século pasado, xusto cando Antón comenzaba a emprender a súa delongada investigación. Apreciaredes nesta sorte de pequeno memorial de agravios unha ausencia. Sen ocasións, os represaliados ou a súa xente achegada recibíannos con satisfacción, coa satisfacción propia dun mínimo recoñecemento tras a persecución sufrida, noutras era o medo e a resistencia a falar, mesmo a lembrar o que imperaba e segue, por desgracia, sobre todo no rural, nas pequenas vilas, a imperar hoxe en día. Pero aínda, en certos momentos, cando saían a relucir os nomes dos vitimarios, dos verdugos, dos represores e das represoras, que tamén como mulleres que foron represoras, a actitude dos seus achegados, moitas veces, como digo, era moi agresiva. Uns por un sentimento de honra familiar mal entendido, outros por medo a que a impunidade que gozaron os seus devanceiros rematase. E en demasiadas ocasións, as denuncias e ameazas persoais, as presións a familiares das vítimas, os atrancos para investigar rexistros civís e arquivos municipais, debido á complicidade das autoridades locais, non sempre das dereitas, tristemente. Como digo, complicidade destas autoridades locais cos descendentes dos represores, máis das veces das debidas, repito, remataron nos xulgados atentándose de vez contra a liberdade de investigar e o dereito a saber da cidadanía. Non me estenderei máis nesta cuestión da que, infelizmente, tanto Antón como eu mesmo fomos vítimas. Como resultado, non poucas persoas que comenzaron a pescudar nas súas zonas deixaron de facelo ou limitaron o seu labor a períodos menos conflictivos. Tamén houve editoriais, e falo por experiencia propia, tamén houve editoriais que botaron para atrás traballos en curso. Outros investigadores e investigadoras, ou historiadores ou historiadoras, como se queira, en boa medida esta volta universitarias, acordaron non traspasar os lindes entre vítimas e verdugos, ou facer
ou acordaron facer relatos históricos nos que os nomes dos represores ou das represoras se obviaban. Polo que na alborada do século XXI, é dicir, vamos a falar casi 70 anos despois da Guerra Civil, na alborada do século XXI, en máis ocasións das que se debera, a sensación era de que vítimas houbo, mais os vitimarios non aparecían por ningures. Porén, outra volta, a resistencia contra este medo inducido, contra esta tendencia a interpretar os magoados feitos doutrora dun xeito restringido, como digo, a resistencia veu daqueles historiadoras ou historiadores, académicos ou non, que defendemos o rescate da memoria colectiva dos vencidos e das vencidas por parte da historia como un imperativo ético. Nós non somos donos desta memoria e só estamos legitimados para transmitila e interpretala á luz das fontes documentais, nunca para amputala, nunca para mutilala. E con iso só pretendemos respostar de xeito científico aos múltiples porqués de tanta barbarie, sen faltar a verdade, sen atacar a ninguén, e menos aínda a familiares que ningunha responsabilidade teñen do que aconteceu antes de que moitos e moitas deles e delas naceran. Daquela, os francotiradoras, as francotiradoras, témolo claro, se hai vítimas, hai verdugos, e compre dar a coñecer os nomes do terror para entender as súas causas. Por rematando, como xa se demostrou noutrora en Latinoamérica e como se demostra arestora no Estado español, coa falta de recoñecemento integral, xurídico, político, da xente represaliada polo franquismo e coa mínima deslegitimación das prácticas daquel réxime nefasto, algunhas delas en activo para a nosa desgraza, ningunha sociedade que se pretenda democrática pode avanzar nas liberdades públicas co lastre da impunidade dos vitimarios consagrada por leis de punto final tal que a Lei de Amnistía de 1978. Unha norma esta que pon obstáculos para desacreditar socialmente o franquismo e levar a cabo as exixencias de verdade, xustiza e reparación para as súas vítimas que os organismos de dereitos humanos dependentes da ONU recomendan e a maioría da sociedade galega e española reclama. Unha norma cusa retirada do ordenamento xurídico debería exixir de xeito mancomunado todo o movimento memorialístico do Estado durante a vindeira legislatura. Remato xa. Antes, quero expresar ao compañeiro Antón os meus acesos parabéns por o insente traballo concluído e desexar que o libro se venda máis que as centolas no Nadal e contribúa a facer mellor do que xa é a Vila do Grove, sitio distinto. Saúde. ...16 de setembro de 1936. Crime ao amencer Francisco Otero García. Aínda non pasaran 7 días e xa estaban outra vez coas rondas de crimes sen axuizamentos. Sempre de noite, que de día había ollos que vían e orellas que escoitaban. Segundo opinión do cabezudo do Corgo. As outras saíran mal, culpábanse entre eles da desfeita. Nada se sabía de Ricardo Chiquitín, só que non volvera. E que morto non estaba, polo que había que seguir buscando. Noite de mércores, idéntica escenografía, falanxistas e cívicos, e 2 gardacivís, 11 en total. Fusís Mauser, pistolas, can e camioneta. 2 da madrugada. En Peralto, petan na porta da casa do matrimonio formado por Juana Otero Pérez e Francisco Ramiro Santiago Otero García, de 35 e 38 anos. El, nacido en Santiago de Compostela, era fillo de Manuela García Millán, natural do Grove, sendo neto por liña materna de Manuel García e Josefa Millán, ambos tamén nacidos en San Martiño do Grove. A parella establecerase no Grove, daquela Juana era rexedora do Hotel Comercio, na Praza da Riba, o máis importante establecemento hostaleiro da vila. El, nacido fillo de labregos xornaleiros, escolleu dende novo oficio de carniceiro,
con 2 prósperos establecementos no Grove. Casaran na parroquial de San Martiño en 1923 e tiñan 7 fillos, o máis vello con 14 anos e o máis pequeno con un. Xente seria, traballadora, a quen lle ían ben os negocios emprendidos. Aínda que Juana vai ter que ceder no esforzo laboral por unha pleura que lle está afectando seriamente a saúde e deixa a xestión do hotel en mans dunha irmá. Hoxe non se buscan rapaces revoltosos, é a quenda de xente con máis idade. Encabeza a listaxe alguén que se deita cedo, xa que hai que saír antes do sol para mercar as mellores pezas nas parroquias da contorna. Reses que pagaba ben, ao seu prezo xusto, polo que sempre lle gardaban a prioridade, fronte a outros con menor conciencia, máis doados ao abuso sobre as economías de subsistencia. Para algúns, esa fora a causa da súa inclusión na lista, a xenreira acumulada por outro carniceiro de Meaño, a quen lle reventaba a alza os prezos. Pero non abondaba con iso. O seu compromiso coa política de izquierda republicana, a amizade con Cadavid, o éxito económico. O ruído na porta espera toda a familia. Francisco Otero, o carniceiro, recoñece a voz dun dos que chaman por el. E baixa a abrir, confiado. Así o lembraba a súa filla máis bella, María Otero Otero, residente en Vilanova de Arousa, a que entrevistamos no ano 2008. Meu pai, claro, baixou ao escoitar a voz dun coñecido. Ah, eres ti, Ramiro. Ti tamén estás aí. Que queredes? Nada, home, baixa e abre, que tes que ir dar unha declaración e xa volves. Eu non me acordaba diso, pero a miña irmá, a que me sigue a min, díxome que eu fora a única dos fillos e fillas que lle dera un abrazo a papá antes de sair da casa. Eu creo que el nese momento xa desconfiaba de todo, aínda que fose no medio o seu coñecido, como non ia desconfiar. Dígocho porque o que cos anos vai ser o meu sogro, un falanxista de Padrón, que tamén anduvo facéndoas, dixéralle 15 días antes: Francisco, estás nas listas, vente a Pobra, que eu aquí podo protexerte, aí non vou poder facer nada por ti. Ao que o meu pai lle respondera que el non tiña nada do que arrepentirse, que nada fixera e non tiña nada que temer. Inda eran medio parentes. Miña nai xa se botou a chorar e non houbo maneira de calmala. El era un home grande e moi forte, capaz de coller ao lombo unha vaca enteira e metela na carnicería. Ao lado del, todos aqueles parecían pitos. Os que estades aquí xa coñecedes de sobra Antón, pouco as cousas podo dicir para presentárvolo. Desenvolveu toda a súa vida profesional no mundo da edición, en A Nosa Terra, en Irindo, como director de edicións do Cumio e Nova Galicia. É autor de varias obras, unha biografía de Paco del Riego, a inxente obra gráfica de Conde Corval, en coautoría con Patricia Arias, ten editadas As Colareiras do Grove ou As Nosas Chatas. Membro do Arquivo Sonoro do Consello da Cultura Galega, presidente da Asociación pola Memoria, concelleiro de Cultura no Grove. Antes dicía José Cacabelos que Antón Mascato pode ser sinónimo de polémica ou que cando alguén menciona Antón Mascato podemos subir un pouco as cellas por algunha razón. Aos que o coñecedes e o que vos vou contar non vos vai sorprender, e aos que os coñecedes menos, daravos un pouco a idea do teimudo que é cando algo se lle mete na cabeza, e iso foi o que aconteceu con este libro, 25 anos de empeño por sacalo adiante, costase o que costase. Hai máis de 20 anos, cando un amigo seu me falou de Antón, me dixo: para que te fagas unha idea, se Antón cree que hai que derrumbar un muro e non ten ferramentas, vai derrumbar o muro coa cabeza. A mí pareceume exagerado, a verdade, digo, bueno, non será para tanto. Pero despois destes 20 anos, sí que lle dou a razón ao seu amigo, e son moitos os exemplos que me fan acreditar en que iso é así. No ano 2003, cando hai un acordo sobre as normas ortográficas da lingua galega, despois de que a Real Academia chegue a ese acordo, que era quen tiña competencia ao respecto,
Había o compromiso de facelo público enseguida. Diso dependía de que os traballos editoriais que estaban por editar se puidesen sacar ao mercado. Iso non acontecía. Esa publicación demorábase meses e meses e meses, co que iso supoñía pois para as empresas editoras que estaban pendentes de sacar os seus materiais. É aí cando Antón decide publicar as normas sen que a Academia faga público ese manual. Publicase en edicións do Cumio, porque as normas entende que non son de ninguén, que son un decreto público e que calquera as podería editar. O presidente daquela da Academia, Barreiro Fernández, reacciona, produciuse naquel momento unha gran polémica, e reacciona enviándolle unha carta, dou fe porque eu estaba naquel momento no equipo editorial, no que lle di que se retracte e que retire a obra do mercado, senón pedirá o seu secuestro. Antón reacciona durante varios días sacando á prensa todo tipo de informes de entidades como a Consellería de Cultura, Política Lingüística, o Valedor do Pobo, o Parlamento, o Instituto da Lingua Galega, nas que lle preguntaba a estas entidades se o decreto era ou non un documento público ou se estaban suxeitas á propiedade intelectual, co cal a resposta de todas estas entidades era que, efectivamente, eses informes lle daban a razón a él, era un documento público e non estaban suxeitas á propiedade intelectual. Chegou outra carta do presidente da Academia dicíndolle que parase coa publicación de todos eses informes na prensa e que cada un sacaría os manuais polo seu lado. Con isto, o que pretendo é poñer o foco no feito de que este investigador, cando dá un paso trascendental, non o fai sen ter controladas todas as derivas que poidan producirse. E para rematar, antes de deixarlle xa a palabra a Antón, é unha pregunta: por que é necesario este libro ou por que son necesarios libros como os de Dionisio? Porque aínda hoxe hai partidos que queren derogar a lei de memoria histórica, porque hai partidos que non condenan o franquismo, porque publicacións como esta, ou como as de Dionisio, xeran coñecemento sobre este déficit tan importante que temos de memoria, e porque este libro axuda a que os nomes non se borran da historia, e porque este libro o que intenta é devolverlle a dignidade ás vítimas. E oxalá que en cada concello houbese un libro como este. Bueno, gracias por estar aquí hoxe. Estou abrumado pola cantidad de xente que hai hoxe aquí. Gustaríame empezar por agradecervos a vos, a cada unha das persoas que hoxe estades aquí, porque síntome arroupado. Despois hai algunha persoa que me gustaría ter un recoñecemento especial polo esforzo de estar aquí vindo de tan lonxe e pola implicación, pola enorme trascendencia que ten o seu traballo. Estou me referindo a Coldo, estou me referindo a Lupe, da Asociación Chimparta, do Montezcaba, traballaron arreo inmensamente polos presos que por ali pasaron dende 1934, polo menos, en diante, ata prácticamente o ano 40, e gracias a eles sabemos que foi de veciños nosos, como Juanito Allo, que foi fusilado ali, ou como Ignacio Caneda Deza, que tamén foi fusilado ali, ou a morte de un dos irmáns Antúnez Vázquez, que tamén quedou ali. 13 veciños do Grove pasaron por ese penosísimo penal militar. Escoitaríades moitas veces na casa falar do cárcere de San Cristóbal, en Pamplona, así é como lle chamábamos aquí, ata que eles nos fixeron ver que tiñan tamén, como a nós, toponimia propia, e que eso chamábase Ezcaba, e que aquelo era un territorio onde calquera preso político que pasara por ali, eles o facían seu para divulgalo, para dar a coñecer, para coller familiares. Varias persoas do Grove fomos en algún momento, en algún ano, convidados por eles ou a actos de recoñecemento e de homenaxe ou a calquera outra circunstancia. Por tanto, quero pedirvos de verdad un aplauso para os de Chimparta.
Eu xa sei que é imposible nomear a todas as persoas que son víctimas directas e moito máis as indirectas, as familiares, de todas as persoas que están neste libro. Pero hai unha familia que tardei, foron os últimos en que eu localicei, que é a familia Ferreirós. Eu sabía algo deles, do cabo Eladio Ferreirós, que estivo aquí de sarxento de Carabineiros, e que foi xulgado en Consello de Guerra xunto con Jacobo Otero Goday, don Jacobo, e condenado durante 12 anos de perda de carreira profesional e cárcere. O delito de Eladio Ferreirós foi que cando chaman a Vilagarcía para xuntar a todas as forzas da orde alí, el que é doente do estómago, fala con don Jacobo e don Jacobo estendelle un certificado dicindo que efectivamente ten unha seria doenza estomacal e que non debe moverse. Esa foi o motivo suficiente para que lle fixera un consello de guerra aos dous, a Eladio Ferreirós e a Jacobo Otero Goday. Eladio Ferreirós ten, ademais da perda da súa carreira profesional e de esta sentencia que lle supuxo o cárcere, ten varios fillos, entre eles un que é Enrique Ferreirós. Hoxe está aquí un neto de Eladio e un sobrinho de Enrique, Manuel Ferreirós, a quen lle agradezo tamén a súa... E quero agradecerlo especialmente porque son xustamente o que me retrasou polo menos ano e medio a publicación deste libro. Eu sabía que había un membro do exército guerrilleiro dos fuxidos, dos foucellas, que tamén se chamaron, que tiña relación co Grove. Sendo un crío, un amigo meu levoume a unha aldea na zona de Sigüeiro, en Frades, a aldea de Avellá, e fíxome falar cunha señora que era a señora Soledade Fontao, que fora a muller que levaba a Caixa de Resistencia os cartos da partida de Manuel Ponte. Manuel Ponte foi un dos míticos membros do Exército Guerrilleiro de Galicia, dos fuxidos, dos fucellas chamados. Bueno, pois esta muller díxome cando eu tiña aproximadamente 14 ou 15 anos e non sabía nada de todo isto, nada, díxome que sepas que na partida nosa había un do Grove, chamábase Sindo o Moreno. E eu dixe, bueno, haberá que intentar ver algún día quen é esta persoa. Foi o último en identificar, foi a última persoa que conseguín identificar. Cando identifiquei e conseguín as causas nas que estaba ele implicado, etcétera, etcétera, descubrín algo que me deixou moi sorprendido. Que fora asesinado no propio monte por algúns que decían ser os seus compañeiros. E foi asesinado simplemente por unha razón. Porque cando votaron no seu grupo si condenar a morte a un preso que fixeran ou non, el dixo, nós non somos como eles, nós non temos que matalo. Xa bastante facemos con detelo, con sancionalo económicamente, pero non o imos matar. Esa negativa a matalo ocasionou que algúns dos seus compañeros decidiran matalo a él. Por tanto, tanto para Eladio Ferreirós como para Enrique Ferreirós, dous veciños do Grove, que hoxe están aquí representados pola súa familia, tamén agradecemento fondo pola súa trayectoria, basicamente. Bueno, a todos e a todas as persoas que durante todos estes anos, e aquí estades moitos e moitas, as que fun petar a vosa porta, me abrichedes a porta, invitáchedesme a café, déchedesme conversa ou materiais ou fotografías ou que sexa, é imposible nombrarvos a todos e a todas, pero que sepades que polo menos no libro sí que estades, sen dúbida, a inmensa maioría. Quero agradecerlle tamén ao alcalde, compañeiro de goberno no seu momento. É certo que discutimos moito, pero tamén é certo que aprendimos moito. Aprendimos a pactar, a negociar, a estar, se facía falta, hasta moi tarde, pero a sair dali con algunhas decisións que eran positivas, entendíamos nós, polo menos, para o ben común. Gracias a José por estar aquí, representando non só como amigo, que tamén, sino representando a todos e a todas os veciños do Grove. Que vou decir de Dionisio? Dionisio para min é a referencia dentro destes traballos. É a persoa que foi quen de botarlle peito para non deixarse encartar. Sin o exemplo de Dionisio, outorgarlo nos cantaría a inmensa maioría.
para min tiña que estar aquí. Non son devoto de Dionisio, pero sí lle teño un profundísimo recoñecemento. Non creo que el me deixara ser devoto da súa confraría tampouco, así que... Bueno, e gracias a Cruz, que fai o magnífico papel de coordinadora desta mesa. Como empeza Antón Mascato a preocuparse destes asuntos? Pois Antón Mascato, como casi todas e todos que estades aquí, na casa, cando era moi pequeno, escoitaba falar. Non sei na vosa, na miña decíase baixemos a voz, pechemos as contras, porque escoitan fora as orellas. E escoitabas o que lle pasou a Don Jacobo, o que lle pasou a Jacobito, o que pasou con o señor Francisco Carniceiro, o que pasou cos 4 amigos que sacaron da casa aquel 29 de agosto, etcétera, etcétera, etcétera. Pensade que asesinados do Grove entre o ano 36 e o ano 39 son 25 dos que eu teña coñecemento, e aí están. Por tanto, cada vez que se di, a que ven isto ahora? Para que remexeren isto? Eu digo, bueno, seguramente a ti isto non che supón absolutamente nada, dar coñecemento de todo isto. Ao mellor as familias que o levan pasando tan mal durante tanto tempo, isto sí lles aporta algo. E isto mellor repara algún dolor. Desde logo non pretendo para nada crear dolor nas familias que podan vir a saber a través deste libro que o seu pai, o seu avó, pois o mellor tivo comportamentos pouco éticos. Para nada pretendo eso. E para nada pretendería, baixo ningún concepto, crear algún tipo de dor en persoas de ben que hoxe están aquí ou non, pero que non teñen ninguna responsabilidade en todo eso. Pero de verdade é xusto que despois de 80 anos teñamos que seguir ignorando todo isto que pasou. Pero ignorando incluso quen foron as vítimas. Ao final deste libro encontraredes unha relación de aproximadamente 235 persoas, co ano, co nome, co que lle pasou, cando lle pasou, que oficio tiñan, etc. 235 persoas vítimas directas da represión franquista do Grove, un pobo que tiña en 1936 uns 6.000 e pico habitantes, 270 persoas, das que moitos non saben absolutamente nada, ou non sabíamos absolutamente nada. É unha absoluta satisfacción cando se acerca Dunia ou Nardo, que están hoxe aquí, e me din, ostra, e ti como sabías que está aquí o meu avó, o meu tío avó, o meu non sei que? Pois buscando, filla, buscando as hemerotecas, os expedientes, causas militares, prensa, en fin, de todo. Pero é xusto, de verdad, que non coñezamos o que pasou hai 80 anos nesta vila, que era un fervello social, político, sindical. Aquí había de todo, desde o punto de vista político. Había anarquistas, había comunistas, había socialistas, había republicanos, había nacionalistas. Había, evidentemente, fascistas, falanxistas. A lista da Falanxe do ano 36-37 está aí publicada, e non a invento, está recollida do libro oficial da Falanxe. A lista dos afiliados ao Partido Galeguista, que, por decirlo rápido, no Grove eran máis ou menos 30 homes e algunhas mulleres, esa lista oficial, que é do libro do Partido Galeguista, resulta que no Grove son 30 e tantas persoas. En Cambados, a pesar de ter a Ramón Cabanillas ali, non hai un só militante do Partido Galeguista. Ningún, no 36. E aquí hai xente de Cambados que non me vai a desmentir. Pero que en Vilagarcía eran aproximadamente 12 ou 14, a metade que no Grove. E aquí tuvemos un alcalde nacionalista do Partido Galeguista no ano 36. Como tuvemos sempre forzas republicanas cando hubo eleccións libres e democráticas. Non na ditadura de Primo Rivera, non no Bienio Negro, non no franquismo, pero cando hubo eleccións libres e democráticas tuvemos sempre forzas de progreso, democráticas, republicanas, frentes republicanos, etc. É xusto que sigamos sin saber todo isto. É xusto que non coñezamos quen foron as vítimas e quen foron os verdugos desas vítimas. Eu dixeno hai anos, no que de min dependa, esos nomes vanse dar a coñecer, vanse saber. Eu sei onde me meto. Claro que sei onde me meto. Hai xente que di, de verdade sabes o que estás facendo? Algún amigo díxome, pois mira, eu que queres que che diga? Oxalá
alguén intente secuestrar ese libro, porque a campaña de publicidade que van facer vai ser espectacular. Non, eu non quero eso tampouco, porque isto non é un libro de venganzas, ni justicieiro. Este é un traballo que intenta ser riguroso, que intenta estar moi ben documentado, que o que se di ten un respaldo documental. O que pase con el non me preocupa demasiado, sinceramente. Simplemente o que me preocupa é que as familias das vítimas, as que por fin vexan aí o nome das súa nai, o seu pai, o seu tío, o seu cuñado, o seu irmán, o que sexa, que sintan algunha reparación, algunha xusticia. Porque, insisto, dos moitísimos xuicios, dos moitísimos crimes, dos moitísimas causas militares, ninguén no Grove sabíamos nada, nada, solamente os implicados directos. Sí, o meu pai tuvo este problema, a miña tía creo que tal. Quen sabe que, por exemplo, Angelita Caneda, con dous irmáns, un anarquista e un comunista, escapados, fuxidos, con 16 anos, foi metida no cagarrón e maltratada durante 6 meses en condicións deplorables hasta que viron que se lles iba das mans e sacárona antes de que morrera e que durou poucas semanas despois. Unha rapaza de 16 anos. E iso pasou aquí, entre nós, con veciños nosos. E iso temos que sabelo, porque se non sabemos, ao mellor, resulta que estamos sendo cómplices desa impunidade. E a impunidade xa foi en aqueles anos, o que non pode seguir sendo a impunidade hoxe. Insisto, 25 mortos, centos, pero centos de encarcerados, sancións de todo tipo, exiliados, campos de concentración, etcétera, etcétera, etcétera. Non pode ser, non pode ser. A historia está aí, e negala, e quen intente ocultala está cometendo un erro, porque lle vai a vir de rebote e vai dar unha forte pancada. Decía antes Cruz que leuvos o porqué do título deste libro. É unha pequena homenaxe, se queredes, a Manuel Lueiro. Lueiro foi, no ano 86, o que a min me abreu os ollos, de alguma maneira, ao que había que facer. Hoxe é fácil falar desto porque xa vemos de que vai isto, a memoria histórica e a documentación e todo eso. Pero no ano 86, en A Nosa Terra, Lueiro publica un artigo ao fío do centenario da morte de Cadavid e de Prol Figueiro, de José Prol Figueiro, cabo chiquitín. E Lueiro pide, xa el con 80 anos, que se acuda ás causas, aos consellos de guerra, aos expedientes carcelarios, que se tire desa investigación para que o discurso oficial dos vencedores non sexa o que pasa a historia sin ningún tipo de contestación, sin ningún tipo de oposición intelectual a eso. Eso foi o que a mí me animou. Eso e outro detalle que tamén me pregunta moito, como é que empezaches? Como é que te fixeches cos primeiros expedientes e tal? Pois pura casualidade. Un amigo, un xoven investigador, un recén licenciado en Historia, fixo a mili, por decirlo entre comillas, no aquelo que se chamou Servicio Social Sustitutorio, que tamén fixo Emilio Insua, que está hoxe aquí. E a él tocoulle no cárcere de Vigo e o director de cárcere dixo, rapaz, ti, como fixeches Historia, métete aí en eses papeles e a ver se pos un pouco de orden aí. Efectivamente, entrou no que eran os arquivos dos expedientes de cárcel de San Simón, da illa San Simón, e aí a él o que lle interesaron foron os da súa vila. Chámase Juan González, hoxe o alcalde de Nigrán, un amigo de longa data, que un día me apareceu na editorial porque quería publicar un libro e preguntábame se eu sabía algo de que iba eso da illa San Simón. Dixe que sí, que houbera xente do Grove na illa San Simón e que oíra falar moito na casa de todo eso. E se me digas, tires do Grove? Sí, pois mira, pois eu teño o expediente de cárcere de Jacobo Otero Goday, de Xacobe Barralotero, etcétera, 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 de Ramón Arce Villares e de outros varios do Grove. E dixen, home, pois pásame copia, porque me interesa. Bueno, desa conversa, ademais desa amizade longa, naceu un libro que se chama Aillados, a memoria dos presos da illa de San Simón, ano 90, cando isto da historia e da memoria apenas se falaba dela, non? Bueno, pois con este compañeiro, con Juan González, hoxe alcalde de Nigrán, como vos decía, que hoxe podería estar aquí, pero parecíame que 2 alcaldes do PSOE iba a ser demasiado xa.
decidimos que o deixábamos para outra ocasión o del. Que quero decirvos con eso? Que ás veces son casualidades nas que un prende para elaborar un discurso que efectivamente levoume 25 anos. Pero tamén hai que decirlo, non foron 25 anos de estar todos os días con isto tal, sino preocupado por intentar buscar, saber, conocer dónde está este documento, dónde se pode buscar esta causa, e por solidaridade con outras persoas que están buscando, investigando e traballando, ás veces atopas expedientes que lle pasas a eles e outros pasanchos a ti. É o caso pois, de varios dos que están aquí. En todo caso, dúas ideas e remato. Non teño ningún interés en que as familias das vítimas sufran dolor, todo o contrario, gustaríame reparar ese dolor, se é posible, e non teño ningún interés en que as familias dos verdugos, porque os verdugos morreron todos, teñan que molestarse porque son mencionados os seus familiares, por min ou por fontes que na maioría dos casos xa morreron. O que sí podo asegurarvos é que o que se di aquí intenta ser veraz, respetuoso, intelectualmente o máis riguroso posible, pero tampouco vos vou ocultar que un ten o corazón no lado que o ten e que non pode evitar que toda esta barbarie que pasamos no globo e no resto do país se vexa reflexada en esta obra. E máis nada, moitas gracias, de verdad. Poñémoslle o ramo. Poñemos o ramo a esta crónica política precisamente nese ano de 1948, no que executan a Enrique Ferreiros Candamo, deteñen a boa parte dos militantes comunistas activos no antifranquismo e asasinan a Francisco García Moldes. Na esperanza de que pase o tempo que pase, teñamos un maior e mellor coñecemento de nomes, actitudes e feitos que aconteceron na impunidade, na ilegalidade, na injustiza. Queda moito por investigar, quedan homes e mulleres por saíren á luz, queda moito traballo por facer. Co desexo e a esperanza de que todos os nomes, todos saian á luz e permanezan vivos entre nós para coñecemento das xeracións que nos sucedan, porque nada teñen feito todas e cada unha desas persoas para que lle estronzasen os lazos cos que ataron os seus mellores soños. E iso o noso compromiso con aqueles homes e aquelas mulleres, coa sociedade máis lúcida e solidaria de cantas tivemos no século XX, a que prendeu nunha rede de irmandade, asociacionismo e solidariedade humana sen precedentes. Vai por elas, vai por eles, porque a morte só se produce cando a amnesia o asolaga todo, cando abandonamos conscientemente a memoria e deixamos de nomear aos que xa non están entre nós. Moitas grazas de corazón por estar aquí.